Os puntos violeta, os espazos seguros e de atención para as vítimas de violencia machista, chegan ás farmacias de Pontevedra. As que o desexen poden sumarse ao programa de intervención do profesional farmacéutico en materia de violencia de xénero. Que está enmarcado dentro de todas aquellas acciones que desde el 2021 venimos realizando la profesión farmacéutica para sensibilizar, informar y a toda la sociedad sobre temas en materia de violencia de género. No seu marco, o Colexio de Farmacéuticos ofrecerá formación específica aos seus colexiados para que coñezan os recursos e saiban como abordar os diferentes casos. Ademais, capacitaránse as farmacias comunitarias para que funcionen como puntos violeta. As que se adhiran ao programa estarán identificadas cun adhesivo. Serán identificadas con una pegatina visible para que cualquier persona, cualquier ciudadano ya pueda identificar que nosotros somos espacios seguros, que una vez que entran podemos activar un procedimiento para ponernos en contacto con todos aquellos agentes intervinientes cuando se detectan estas situaciones de violencia. Esta é unha iniciativa pioneira en Galicia, onde non existía adhesión autonómica á rede de farmacias Puntos Violeta en España. O subdelegado do Goberno en Pontevedra destacou a dimensión territorial do programa, sobre todo para as zonas rurais. Pero sobre todo en el rural, donde primero los servicios públicos pues llegan menos, con menos intensidad, con más dificultades. En muchos casos las mujeres del rural también presentan unas características, pues una población más envejecida, con menores niveles educativos, con menos redes sociales de apoyo y, por lo tanto, bueno, pues las farmacias se convierten en un punto de anclaje, por decirlo de alguna manera, muy importante, ¿no? Esto siempre en cooperación, como decía ella, con otros recursos públicos. Cada uno de nosotros expondremos el trabajo que realizamos y daremos a conocer para tener como un espacio, digamos, de coordinación y conocimiento para poner los procedimientos de una forma más ágil y eficaz. Siempre lo que hay que ser es rápidos, digamos, y ágiles para que las víctimas estén protegidas. Na provincia de Pontevedra hai 437 oficinas de farmacia que poderán sumarse a esta iniciativa para loitar contra a violencia machista.